Express. A información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos. Hola, esto é Dez Express, un programa feito por xóvenes e para xóvenes desde o IES Manuel Murguía de Arteixo. Somos Andrea e Diego, no control David e Carlos, e este un proxecto apoiado polo equipo de normalización lingüística. Falaremos de cousas que acontecen no IES Manuel Murguía e falaremos tamén con alumnos para que nos conten as súas experiencias e intereses. Todo o que lles preocupe vai estar recollido neste programa. Como dicía, teremos entrevistas, tamén faremos debates e todos os temas que poidan, que se poden recoller aquí. Neste primeiro programa van nos acompañar un grupo de xornalistas, entre comillas, que van a entrevistar a seus propios compañeiros. Tratarán o tema da natación e do salvamento marítimo, dúas actividades que practican estes alumnos. Son de segundo SOE e segundo SOF e seguro que nos teñen cousas interesantes que contar. Os seus nomes son Héctor, Sara, Alba e Alana. E seguro que nos van a sorprender coas cousas que vamos a curiosear. Así que deixamos vos con eles a ver con que nos sorprende. Bos días, dende IES Manuel Murguía de Arteixo, saludamos os alumnos de segundo EF. Temos aquí connosco a Alba Villaites Gerpe e Nerea Domínguez Castiñeira, que son nadadoras. Bos días, a que idade comezastes a competir? Aos 11 anos. No meu caso, comecei a entrenar cos 5 e comecei a competir aos 7. Que vos animou a practicar este deporte? Toda a miña familia, pero en concreto miña nai. No meu caso foi o meu irmán, xa que el xa competía. En que categoría estás competindo na actualidade? Competimos na categoría infantil e a máis nas competicións absolutas. Cales son os vosos mellores resultados? Os campeonatos gallegos e o de España. Cantas horas adestrades e como compatibilizades cos estudos? Dende unha hora e media ata tres e media. Que consisten os adestramentos? Consisten unha hora de quencemento, outra de seco e outra de aeróbicos. Gustaría vos seguir competindo no futuro e ser unhas grandes nadadoras? Non, porque é moi duro e hai que entrenar moito. É moi difícil destacar a nivel competitivo. En que estilos competides e cal é o vosso preferido? Competimos en todos os estilos e o meu preferido é espalda. O meu preferido é bolboreta e crol. Recomendarías este deporte a xente que nos está oindo? Recomendaría porque é moi moi sano, moi divertido e coñeces a moita xente. Moitas grazas, Nerea e Alba, e moita sorte nas competicións. De nada. Tamén temos connosco a dous rapaces de segundo da ESO que practican unha modalidade de natación non demasiado coñecida polo gran público, pero que é moi interesante e ademais útil, porque pode axudar a salvar vidas. Están aquí ao noso carón Lucía Rey Iglesias e Jonathan Naya Añón. Como e cando comezastes a practicar esta modalidade? Eu empecé aos 13 anos vendo a meu irmán competir e entrenar. Eu empecé como un xovi na piscina da Laracha. Lle gustei como nadei e me pillaron para o club aos 8 anos. Que vos aporta como persoas e como deportistas? Como persoas unha gran capacidade para poder saber como salvar unha persoa en perigo. Como deportistas estás en mellor forma física e te sientes ben. En que club adestrades e competides? No Salvar, o de Arteixo. Eu no Club Sal, de Laracha. En que consiste este deporte e que modalidades existen? Existen moitas modalidades, entre elas nadar surf, rescate con tabua, cen supersocorrista. Participastes en competicións importantes? Nos campeonatos de España. Nos galegos. Imaginamos que terás saídas profesionais. Pensades en vivir disto ou que sexa un complemento profesional aos vosos traballos futuros? Sí, gustaríame, que é bastante difícil. Seguramente hai ointes aos que lle gustaría practicar este deporte. Podedes animalos? Que teñen que facer? Eu animos a que practiquen este deporte porque é moi bonito e pásalo moi ben. E teñen que ir ao Club Sal da Laracha e apuntarse. Moitas grazas a Lucía e Jonathan por participar no programa. Ben, rematou xa o noso tempo. Agradecemos a presenza, os convidados e a todos vós que nos estades escoitando.
Bo día e deica próxima dende o IES Manuel Murguía de Arteixo. Bueno, este foi o noso primeiro Dez Express. Perdoade polos erros iniciais, pero bueno, seguro que iremos mellorando co paso das semanas. Esperamos vos a todos a semana que ven.